Bueno, hola a todos e a todas. Eu son Iago, exalumno da Casa do Rock. Nada, dicirvos un pouco, eu empecé a tocar a batería con 15 anos, máis ou menos, aí na Casa do Rock. Desde o principio foi super motivador e paseino xenial cos profes, paseino xenial nos combos, cos compañeiros e todo. E agora, bueno, estive na Casa do Rock hasta os 21, me parece, e agora teño 23 e estou estudando o superior en Barcelona, no Liceu. De feito, estou estudiando literal agora. E nada, dicirvos que aproveitedes iso, que aproveitedes os profes, que son super guais e que hai profes para todos os instrumentos moi bons, que aproveitedes os compañeiros, que sempre vades a acabar tendo amigos da Casa do Rock e amigos músicos cos que mola tocar, que estudiedes moito, porque é a única forma de mellorar, estudiar, e eso, a darlle caña aí. Veña.